Son Manuel Ángel Míguez, son alcalde do Concello de Negreira e vicepresidente da Asociación dos Concellos do Camiño Fisterra-Musía, dende a súa creación, digamos. A asociación, no seu momento, naceu con obxectivos claros, promocionar o noso camiño, o camiño Fisterra-Musía, nese camiño no que estamos todos a traballar, e este ano tocounos a Negreira, este foro de internacionalización. Para nós é moi importante poñer en valor todo o que temos no noso concello. Negreira é final da primeira etapa, a primeira etapa é Santiago-Negreira. Temos a Ponte Maceira que no ano 2020 recollemos o galardón dun dos povos máis bonitos de España, que nos dou un plus moi importante en canto a afluencia de turismo ao noso concello. Pois no entorno do camiño estamos traballando para poder dar cobertura e acollida a eses peregrinos a nivel de hostelería e restauración. Un concello non pode recibir máis peregrinos dos que pode acoller, eu creo que aí é onde temos que traballar, e despois, intentar xerar unha serie de sinerxias en torno ao camiño que tamén van a xenerar, neste caso, riqueza no noso territorio. Todos os camiños non rematan en Santiago de Compostela, sino que dan continuidade a este camiño ata Fisterra ou Musía, é dicir, teñen as dúas alternativas neste último treito que é o noso camiño, e, por tanto, creo que fai algo distinto ao resto de camiños e ver o que é, neste caso, o fin da terra.